Pois un pouco objetivo, como ben dicía o Concelleiro de Medio Ambiente, era recuperar eh, unha parte da duna que estaba, digamos, eh, invadida por vegetación alóctona. En total foron uns 600 metros cadrados o que conseguimos recuperar, eh, facendo un novo balado de protección desa, desa duna e eh, tamén eh, acompañando pois, pues, un, dunha eliminación de especies alóctonas, fundamentalmente gramón eh que unha planta americana invasora que que normalmente está nos xardíns, pero que dos xardíns tamén se estende aquí a a estas as nosas praias, no? Despois outra cousa que que fixemos, outro das actuacións que fixemos foi tamén eh habilitar un un pequeno acceso para xente con problemas de movilidade, e discapacidade, en madeira tratada, un acceso que vai quedar fixo aquí na, na praia, eh, que son ao redor entre 15 e 20 metros, e ademais reorganizar un pouco o aparcamento. Nese sentido, que se fixo, eh, perdimos por un lado 600 metros cadrados de, de pegados a duna, digamos, que lle podían afectar a duna, que lle estaban afectando as, as plantas, porque estábamos pegando moitos coches a esa, a esa duna, e o que estamos facendo agora, o que fixemos agora, foi eh, reubicar eses coches e habilitar máis de 600 metros cada vez, o sea, que gañamos incluso prazas de aparcamento noutra zona de mm, que está máis afastada da duna, máis afastada da praia, e polo tanto que lle fará menos mm, dano en si sí a praia e o, e, o, e, o, e o medio ambiente, vamos, en, o, o, o que é o conxunto deste ecosistema. Esta actuación, xunto coas outras de, de Rede Natura que, que vamos desenvolvendo para o Concello de Bayona nos últimos, nos últimos catro anos, eh, están dirixidas pois, a recuperación da, das dunas da, da Praia de Ladeira en si sí mesma é o mantemento e a recuperación da propia praia, non? Porque unha praia sen dunas é unha praia morta. En cambio, unha praia con dunas e con con estas dunas é unha praia que ten futuro, que non vai necesitar eh novas aportacións de alena eh durante eh, todo o tempo de vida de, de, desta de duna, ou seja, que eh, ten moito futuro esta praia. E, eh, como vos digo, pois, eh, hai que acompañar esa, digamos, esa, ese aumento de, de tamaño da duna pois, coa eliminación de, de especies alótonas, como temos nestas zonas, sobre todo nestas zonas de acceso á praia, que pola que Entramos os os usuarios da praia e que no noso calzado pois moitas veces te, temos as sementes desas plantas invasoras que dos nosos xardíns ou dos xardíns urbanos que veñen a parar finalmente aquí á praia. Non é que ninguén veña a plantar esas plantas aquí, senón simplemente que que vimos nós e xa co co mero feito de de pasear por aquí, pois xa facemos esa esa eh esa mala actuación entre comillas, pero sin ser plenamente conscientes do que facemos. Realmente o que favorece o feito de que teñamos a duna é que nos permite que a praia se poda ir rexenerando ela eh en si sí mesma, que non necesite, como pasan moitas praias de de Galicia ou de todo o estado español, que hai que facer continuas achegas de area todos os anos porque vemos que o nivel de area de da de, de, de praia descende. Entón, pois esa, esas esas contínuas achegas de area aquí en Ladeira non as temos que facer non hai, non hai por que facelas, gracias ao mantemento desta, aruna, desta, desta duna. As plantas e a, e a fauna, fundamentalmente as plantas da duna, o que van a axudar é a fixar esa área na propia, na propia duna e en si sí mesma na propia praia. Entón, o que axudan é que o nivel da duna non descenda e, e por outra banda, pois quiso que esa área non desapareza, que non se vaya máis alá digamos, deste, deste espazo, deste ecosistema, e, polo tanto, podamos manter a praia viva e, e bueno, dunha forma, dun xeito adecuado adecuado, no? Bueno, nos en principio, eh, como vos dicíamos, levamos xa máis de 4 anos colaborando co Concello de Bayona nestas actuacións, xa temos solicitado unha nova axuda en, eh, pois iso de como un acordo coa Concellería de Medio Ambiente ten solicitado a Concellería de Medio Ambiente unha nova axuda dentro do marco da, da rede de Natura para intentar eh, seguir afianzando ese, ese camiño de eliminación de plantas alóctonas e de mellora dos accesos aquí á praia. Non? E temos pois, eh, pensado en breve poder eh, iniciar un novo, quizáis a finais de ano, se están concedidas as axudas por parte da Consellería de Medio Ambiente, que pensamos que, que é factible, que a finais de ano e para o ano que ven podamos desenvolver eh, a continuación do, do programa. De todos os xeitos, sí que é certo que <coughs> temos colaboración por parte de, do Departamento de Biología da Universidade de Vigo, que está moi en contacto con nos e coa... Concellería de Medio Ambiente de Bayona para poder recuperar e eh, seguir nese proceso de recuperación eh, do sistema dunar de aquí de, de Ladeira. Pois os últimos cinco anos podemos estar falando máis de, de máis de 40.000 euros. Eh, aparte, IBE, Ibe aparte, non? Xa que, bueno, é unha cantidade importante, pero con relación a, a, a outro, outras intervencións eh, nas zonas, pois estamos falando de, de, moi, de moi pouco diñeiro. Pero o máis importante de todo, xa non en sí son os grandes números, senón que a chega que fai o Concello aquí eh, é moi pequena, porque prácticamente todo isto se fai con fondos europeos. O único que ten que facer o Concello neste caso, a Concellería Medio Ambiente de Bayona, é xestionar ben eses fondos, solicitar as axudas, veñen concedidas e logo facer o pagamento pois, da parte correspondente. Pero, bueno, digamos que cunha pequena chega que fai o Concello, pois conseguimos fondos europeos ben xestionados para, para poder levar a cabo estes proxectos o máis rápido, o máis evidente, é continuar a eliminación de, todo, de todas as plantas americanas que temos aquí. Continua, continuar co gramón, porque o proceso de eliminación de especies alóctonas non é algo concreto e fixo que podamos facer nunha, nunha época determinada de tempo e con iso eliminamos o problema. O problema da, da presenza de gramón, de herba da pampa e de outras especies alóctonas é continuo, é constante. Entón, temos que estar sempre vigilantes para eliminar. Entón, a primeira actuación que debemos fazer e que vamos a facer co concello é seguir eliminando esas, esas plantas. E logo, bueno, de alguna maneira tamén ir axudando a duna a, a recuperarse, pois iso, En base a eliminación de plantas alóctonas y en base a, a mejora de los accesos también a playa para los usuarios. Eso es una actuación para nosotros muy importante. Como podéis apreciar aquí atrás es un retranqueo de unos 15-17 metros que realmente lo que nos pasaba todos los veranos cuando empezamos la, la precampaña digamos veraniega, pues toda esta zona eh, estaba, digamos, eh, invadía la, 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 la parte la arenal. A esta zona, todos tenemos que volver a coger esa arena y volverla a depositar en, en la playa. Por eso que queremos decir que es muy, muy importante para nosotros recuperar esta zona y entendemos que sí, que sí va a ser así. Y después también entendemos que es una actuación muy importante porque esta playa, la ladera, lleva creo que son cinco años sin ser bandera azul. Este año tenemos muchas expectativas de que para este próximo verano, 2015, sí lo sea y con actuaciones como esta, pues obviamente desde ADEA tendrá una puntuación muchísimo, consideran que es. ...una parte muy importante de esta, de esta recuperación de, de esta arena... ...entonces para nosotros sí es eh, muy importante... ...y como decíamos antes, pues seguir apostando por toda... ...tanto por la playa como todo el entorno y la red Natura... ...con actuaciones como seguimos haciendo... ...de mantenimiento de nuestros paseos... ...mejora nuestros miradores que tenemos... ...para que bueno, todos nuestros visitantes, turistas... ...y como no, nuestros ciudadanos... ...pues puedan disfrutar de estas maravillas que tenemos aquí... ...que a veces pues, los propios de aquí debemos de... De, de digamos de ser de estar más orgullosos de todo este paraje que tenemos aquí que es una belleza natural.